A veces hay caminos o viajes que no queremos hacer, bien porque nos cuesta, bien porque no somos conscientes de que están ahí para mostrarnos algo, o bien porque nos duele mucho entrar ahí, es normal. Hoy quiero que me acompañéis a un viaje que parece obligatorio. Dicen que a San Andrés de Teixido va de muerto el que no fue de vivo. Así que, bueno, yo he decidido ir en esta vida, por si luego no tengo tiempo. Y quiero invitaros a iniciar este viaje en Cedeira, un lugar absolutamente conectado al mar, y qué mejor que hacerlo en compañía de Sergio, alguien que conoce mucho estas tierras. Ola, benvidos a Cedeira. Estamos no Museo Terras de Cedeira, un lugar de partida para coñecer todo este municipio e este territorio. E tamén a Oficina de Turismo, que nos axudará a entender e a guiarnos por un dos 7 municipios do Xeoparque Mundial da UNESCO do Cabo Ortegal, onde nos atopamos. O Museo Terras de Cedeira é un punto idóneo para coñecer a historia, o patrimonio e as formas de vida dunha vila que, ao fin e ao cabo, dende os seus inicios convivían, iso sí, co mar, xa que tamén deu nome a esa antiga cetaria que deu lugar a Cedeira, pero tamén ca terra, o día a día que se facía no campo, nos camiños, nos oficios, nos muiños, por forma parte do noso ser, e ímolo percorrer e descubrir hoxe. Temos este mapa que nos axuda a entender o grande que pode ser Cedeira, dende ese gran santuario de peregrinación en Santo André de Teixido, que, como sabedes, vai de morto, que non foi de vivo, ata eses cantís, esas garitas, eses castros que tamén descubriremos, ou esos faros que guiaron a terra a todos esos mariñeiros que faenan día a día no noso Atlántico. Invítovos a coñecer esta exposición e a introducirnos, pois, neste mundo cedeirés. Benvidos. Nestas coleccións cedidas polo noso historiador Rafael Usero, temos vestixios da vida pois xa na prehistoria, como vemos estes machados neolíticos, e tamén a vida ao longo dos séculos en Cedeira, con restos atopados xa antigamente nos nosos castros, pero tamén na época medieval, pedras de muiños e incluso outros elementos que formaban o día a día pois, destes cedeireses. Deixamos o Museo Terras de Cedeira e vamos a recollelas ca información e con todo o que precisamos para descubrir e explorar esta terra. Imos facer un pequeno percorrido polo casco histórico de Cedeira, un casco medieval que nos traslada ás súas casas mariñeiras e a moitas máis sorpresas. Vamos! Esta é unha das portas da muralla medieval, a porta da vila. Vamos a meternos por aquí a ver onde nos leva.
Esta é a igrexa de Santa María do Mar, un dos puntos icónicos deste casco histórico de Cedeira. A Virxe do Mar é a patrona dos mariñeiros da vila. Estamos na Plaza da Rectoral, un dos lugares, como vedes, que amosa esa arquitectura de galerías, ese estilo mariñeiro, con esas cristaleiras, e que ao fin e ao cabo está coronada, ao final da plaza, con esa biblioteca municipal. É un lugar pois moi querido pola xente da vila, porque aquí é onde a día de hoxe se canta nesa coñecida xira da patroa, e tamén é un lugar que é testemunha pois deses pasarrúas nas celebracións como pode ser o Samaín, festa que se recuperou aquí en Cedeira, nos finais do século pasado. Amores e praceres son mentira, para que ten seca a alma. En Cedeira tamén temos moito arte urbano, esos murais atlánticos que nos enseñan a identidade, a cultura, e tamén nos destacan, como neste caso, figuras da cultura galega, como é o caso de Rosalía de Castro, que aquí a vemos, nesta célebre fonte da vila. Imos ver agora outro mural que fai referencia ao Samaín, esa festa tan coñecida en Galicia e nas culturas celtas, e que se recuperou en Cedeira nas últimas décadas do século pasado. Se seguimos as pistas que nos dá o casco histórico, lendo o nome da rúa, saberemos que había antigamente, por exemplo, na Rúa das Hortas ou na Rúa da Cerería. Dous unha pista cas candeas. Dende o barrio dos Mariñeiros vemos a entrada da ría de Cedeira e o camiño ao porto pesqueiro, onde nos achegaremos a ver onde chega algún dos mellores produtos do Atlántico, do mar, ás nosas mesas. Un dos murais máis característicos é este dedicado a Sir Lanzarote de Lago, un dos cabaleiros da Táboa Redonda do rei Arturo, Sir Lancelot, que ao parecer chegou ás nosas costas e á nosa terra, e aquí o vemos representado no Concello Municipal. E o que non pode faltar é o noso Santo André de Teixido, xunto aos cantís máis altos da Europa continental, Vixederbeira. Ali o vemos, o alto dos cantís, e aos pés, a única praia de area negra non volcánica do mundo, a praia de Teixidel. Fixádemos ben nas casas dos mariñeiros que vemos no casco histórico de Cedeira. Seguramente a moitos vos recorden con esas galerías a esos barcos, a esas popas dos galeóns. Esa é a forma de vida dos mariñeiros e da xente de Cedeira a día de hoxe. Pero como facían antiguamente? O mellor lugar para descubrilo é no Castro do Sarridal. Chegamos ao Castro de Sarridal e aquí vemos como era a forma de vida dos nosos ancestros. Por exemplo, cando eses loitadores, eses guerreiros, se daban un baño de vapor nesta sauna, entraban, daban os baños de vapor e logo convivían e facían a súa vida neste Castro de Sarridal, un dos varios que temos no municipio. Ben que vos enseño un pouquinho máis. Podemos entender un pouquinho mellor como era esta sauna, ca entrada aos vestuarios, esa zona de vapores e incluso ese forno donde se creaba pois, ese contraste de lume e auga, e vemos un pouco como funcionaba este monumento castrexo. Por suposto, neste balcón ao Atlántico, nestes cantís do Xeoparque. Chegamos a un dos lugares privilexiados de Cedeira, este lugar que conecta xa o fin da nosa terra co principio do noso mar. O noso carón, a entrada da ría de Cedeira, con esa punta chirlateira, esas brancas que coa escuma do mar recollen ese nome que lles dá identidade, e por suposto que nos conectan cunha forma de vivir, que naceu pois, desa conexión co Atlántico, pero que non é só algo que vai co océano, sino que é algo que está baixo os nosos pés. Aquí estamos xunto ao Porto de Cedeira, un lugar que debedes de visitar para coñecer esa tradición mariñeira, esa cultura vencellada ao mar, tamén á música, á arquitectura, como sabedes, e por suposto a todo ese produto, a esa pesca, a eses produtos do mar, destacado aquí pois, a merluza, o percebe ou o rape.
entre os produtos máis coñecidos da zona. Non vos deixedes na vosa axenda o visitar o Castelo da Concepción, un lugar que nos conecta co mar e coa terra, concretamente con ese asedio inglés que viveu a vila de Cedeira a mediados do século XVIII e que a día de hoxe pervive na historia grazas a esa exposición que temos tanto do castro como do museo. Agardámosvos en Cedeira, neste Xeoparque Mundial da UNESCO do Cabo Ortegal, un lugar que vos levará ao interior do planeta, por esas rochas que emerxeron hai millóns de anos e que a día de hoxe podemos percorrer ese manto superior da Terra e a corteza, dando simplemente un pasiño, pero que tamén nos levan ao interior da vida mariñeira e ao interior do corazón dos cedeireses. Benvidos e aquí vos agardamos. He pensado muchas veces lo duro que tiene que ser la vida en el mar, aunque yo creo que hay cosas que sin vivirlas no las podemos ni imaginar, ¿no? Días, semanas, meses fuera, exponiéndose al frío, a la dureza física del trabajo en el mar, a la dureza mental. Bueno, no alcanzo a imaginar lo duro que tiene que ser, ¿no? Pero también pienso en lo duro que tiene que ser para el que se va y para el que se queda aquí. Para esas personas que entienden esa dureza desde aquí. De aquí os muestro una estatua precisamente del reconocimiento del propio marinero hacia la mujer del marinero, en la que reconoce que se acompañan mutuamente tanto en el mar como en la vida. Bueno, pues además de la visita tan interesante con Sergio por Cedeira, pues él me hizo algunas recomendaciones más. Pues me acerqué al acercarme al puerto, pude ver el castillo, que aunque ahora mismo está cerrado, tiene unas vistas espectaculares y es un sitio pues con mucho encanto. Tuve la oportunidad también de pararme en el Museo del Puerto, donde Noé me hizo una pequeña visita guiada, enseñándome sobre todo las partes más importantes para una pequeña visita, ¿no? Como las artes de pescas, donde se pueden distinguir los distintos aparejos, como destacando la volanta y el pincho. Cedeira era un puerto ballenero en su momento, ¿no? Y podemos ver restos de fósiles de ballenas que, bueno, encontrados en un caladero, el caladero de la Selva, a 3 horas en barco, a 3 horas de Cedeira, y podemos ver allí pues arpones de pesca de ballenas y restos de fósiles de ballenas que las que no eran capturadas varaban allí. También vamos a poder ver los recursos principales de la playa de Cedeira, como pueden ser la coquina, el berberecho, el longueirón,
y por supuesto, pues los aparejos o los instrumentos de cribado que ellos utilizan para que solo puedan llegar o sea, salir del mar esas piezas que cumplen un tamaño, ¿no? Y cómo no, el percebe, que por cierto, imaginaros la primera persona que decidió comer un percebe, porque el bichito en sí, atractivo no es. Sería por hambre, desesperación, interés, imprudencia. Y fijaros lo que descubrió, ¿no? ¿Y no pensáis que esto pasa a lo largo de la vida? Bien, pues aquí en el museo lo que vamos a poder descubrir también son los petos y las cachas que utilizan para, bueno, necesitan diferentes utensilios para, depende de dónde esté el percebe, pues poder capturarlo, y es que estamos en un punto muy importante de este producto, ¿no? Cedeira tiene mucho más que ofrecer, pero ahora vamos a iniciar el viaje hacia San Andrés de Teixido. Como di o refrán, a San Andrés de Teixido vai de morto quen non foi de vivo. Dentro das cousas típicas desta curiosa aldea gallega por excelencia de toda a vida, na que vivimos actualmente sobre 30 personas, unha pequena comunidade de veciños, e como se di ás veces tamén, algún ainda sobraba e o mellor entre eles, cousas curiosas dos gallegos. Pois é unha aldea moi curiosa.
Ofrecemos moitas cousas, esperemos que a maioría boas, tradicións, lendas, a visita ao apóstolo Andrés, que teñenselle unha especial devoción, igual que sempre se di que Santiago é para o mundo, Teixido, San Andrés, o noso San Andrés é para os gallegos. Entonces, dentro dese refrán, toda persona pasará viva ou morta, por lo menos unha vez. Por aquí de Vivo, se non virás 3 veces en forma de animaliño, reencarnado en forma de bicho que se arrastre, pagando duramente a penitencia, por non vir a visitar o de Vivo. Con todo iso, vale máis darse unha volta, tomar uns bons percebes da zona, que os hai, o millor viveiro de percebes do mundo está aquí. Ora, cando os de Corme me din, pero ti, que tal? Bueno, un bon vasiño de viño, unha das artesanías máis antiguas que seguimos conservando, máis antiguas de Galicia, que son os sanandresiños, as figuriñas de pan típicas, donde cada unha das 8 figuras representa unha suerte, a do amor, a dos viaxes, salud, alimento, estudios, traballo, protección e paz. Antiguamente facíase a variña de San Andrés, coa que o peregrino viña con esa vara de abeleira, non? Entonces, os nosos antepasados, os meus, por exemplo, e moitos outros daqui, amarraban nesas variñas, estes sanandresiños, por iso van todos enfiados, acababan a romería deles desa forma, con esa variña. Na outra jalla da vara levaba unha ramiña de erva de namorar e unha ramiña de teixo. O de Teixido ven de, era un bosque enorme de teixos, xa era un árbol sagrado para os celtas e, conservou como ese encanto. Hoxe en día costa ver teixos xa, pero, o nome ven un poquinho de aí. E con esa variña chegábase, facíase as peticións ou agradecimentos ao apóstol, levábanse para a casiña para protexer a familia, a casa, en fin, un poquinho que tuvera esa suerte. Conservamos a forma de facelos con masa de pan, exactamente igual, aínda que despois hai agora moitas cousas modernas cos mesmos símbolos, pero isto sí que é o propio, o sea, visita ao santo, viñaches de Vivo, tomaches unhos percebes, levas unhos sanandresiños, que máis se pode pedir, tío? Relacionando un pouquiño coas figuriñas de pan que falábamos antes, unha das peciñas, moitas teñen unha explicación moi concreta. Unha é a flor da erva de namorar, que é unha armeria marina, medra nos acantilados. Nestes acantilados había moita máis antes da que hai agora, pero tiña unha tradición que decía que había que meter unhas ramiñas desta erva no bolsillo da persona amada sin que se entere cando lla poñas. Entón o feitizo sería para toda a vida. De aí que se faja a floreciña esa de miga de pan. Outra figuriña é a barca, pola lenda de que San Andrés chegou en barca aquí. Hai un pequeno miradorciño aquí dentro do pueblo, hai moitos importantes polos alrededores, pero ese en concreto é desde onde se ve a barca de San Andrés. Non deixan de ser as pedras gabeiras, son 3 peñascos que nacen do mar, donde o máis grande atribúyeselle a barquiña de San Andrés petrificada. Unha vez que nun temporal tuvo aí un problemiña o santo, parece ser, tuvo que pisar terra, foi a forma de quedarse aquí. A barquiña deuse volta e o que se ve sería un poquinho a quilla do que é a barca. Unha lenda máis, bonita como outras calqueras, xunto con outra que tamén é moi curiosa, que é a fonte dos Tres Caños, que está, rumbo por aquí abaixo, sobre a 100 metros ou por aí, que deixa de ser un manantial natural con 3 cañicos, donde a xente tradicionalmente bebía ou mollábase dos 3 caños e pedíalle un deseo. Cal era a forma de saber se o deseo se che cumpliría ou non? Tirando unha miguiña de pan, un molo. Canto máis pequeniño, por truco, máis flota. Eu aí o deixo. Pois se o pan flotaba, estaba che dicindo que é o deseo que se iba a cumplir. E se o pan se afundía, estaba che dicindo que nanai, que había que volver a repetir a romería, intentalo de novo ou pedir algo un pouco máis sensato. Unha das cousas que hai que ter cuidado por aquí é non pisar animaliños que se arrastren, polo que falamos de que poden ser almas que non puideron vir de Vivo e que están pagando a súa penitencia desa forma de viren reencarnado en forma de animaliño que se arrastre, co cual, se pisas un bichiño, podes estar pisando unha almiña. Así que deixe a vir para San Andrés, que disfrute, que cumpla a penitencia e que descanse en paz. Bueno, las indicaciones son 70 metros. Y aquí me voy a encontrar la fuente de los 3 caños, y aunque parece que pone que no es potable, ahora lo vamos a ver, creo que el riesgo va a ser pequeño. Entonces, lo que me acaban de decir es beber de un caño, beber del otro, pedir un deseo y tirar la miga. Si flota, se cumple, y si no flota, hay que volver.
Bueno, ahora reconozco que estoy un poco nervioso porque no pensé el deseo, no sé qué... Vale, sí, lo tengo claro ya, lo tengo claro. Vamos allá, aunque pone no potable, arriba me dijeron que tampoco era muy peligroso, o sea que vamos a probar, a ver qué sucede. Primer caño. Segundo caño, me agacharía más, lo que pasa que con toda esta vestimenta, la faja dentro, las mallas térmicas, es como ir con un traje de astronauta. Y tercer caño. Y ahora pedir el deseo, ¿no? Aquí pone que en algún momento puntual hubo gente que trajo trapos para bendecir las partes que estaban enfermas. Esto yo lo he visto en otros santuarios. Pero aquí en un momento alguien, bueno, pues pidió que no se hiciese porque lo que hacía es, como en otros sitios, llenar todo esto pues de restos. Venga. Vale, pues ahora hay que tirar una miga de pan. Y traje una miga de pan. Bueno, traje una miga de pan, pero tampoco quiero que sea una miga de pan grandísima. Así que... a ver qué sucede, a ver si flota. Bueno, pois estamos aquí no Mesón Irabella, o meu nombre é Sergio, son o dueño do Mesón Irabella, como ben digo, estou aquí con Fran, con Galicia Nómada, comentarvos que este é o segundo santuario máis visitado de Galicia e ao cal ven a xente con moita devoción a visitar a San Andrés, pero en exclusiva veñen tamén por unha cousa moi especial, que é a comer os percebes, porque esta zona está calificada como un dos mellores percebes que hai en toda Galicia, por non decir do mundo, polo problema que temos aquí. Temos un mar que é a unión do Atlántico e o Cantábrico e o mar ten moito batir, por eso o percebe de San Andrés de Teixido é tan cotizado e tan a xente quere comer percebe de San Andrés sea como sea. De feito, estes días temos moi mal tempo e a xente ven calaya de comer o percebe. É fácil vivir neste santuario porque é un pueblo moi tranquiliño, son 38 habitantes o que temos no pueblo todo o ano, xente xa dunha edad maior, e viven prácticamente xentes que está retirada, viven dos puntos de souvenir e sobre todo da ganadería. É o ingreso máis grande que teñen aquí en San Andrés de Teixido. Despois de estar en San Andrés de Teixido comendo os percebes, tedes unha ruta que é obligatoria. Tedes que salir a 2 km de aquí, tedes o mirador de Teixedelo que está ao lado da playa de Arenas Negras. 2 km máis tedes os acantilados máis altos da Europa continental a nivel de mar, 612 metros. Garita de Herbeira e xa que a mesma baixades dirección Cariño e tedes que ir a Cabo Ortegal a ver a unión dos dous mares, que iso é un espectáculo. Así que xa sabedes, visita obligada a San Andrés de Teixido e recordade, o que non vai de vivo unha vez, vai de morto tres. Pois estamos no santuario de San Andrés de Teixido, un sitio mítico de Galicia, un sitio moi visitado, sobre todo por peregrinos, tamén por turistas, pero ao largo dos tempos viñeron parar aquí moitos peregrinos. Esta é a peregrinación máis antigua de Europa.
o San Andrés de Teixido é un santuario neolítico, un santuario con fondas raíces celtas, un bosque de teixos, por eso se chama Teixido, donde había culto á morte, onde había culto á fertilidade, ainda está vinculado, ainda hoxe, siglo XXI, pois siguen estas vinculacións precristianas ainda andando ao rabo aquí, e isto pois está no fin do mundo, é dicir, este era onde se acababa o mundo. Este santuario está vinculado á morte porque San Andrés de Teixido eran as portas do máis alá. Aquí era a porta simbólica por onde se pasaba o inframundo, o outro mundo. E había a tradición de que por este barranco abaixo baixaban as almas dos difuntos. Estouche falando dunha teoloxía precristiana, do imaginario dos habitantes dos castros. Pero ao mellor fai 10.000 anos desto. E había a creencia de que baixaban as almas dos difuntos por aquí abaixo, atravesaban esas portas simbólicas, montaban nunha barca de pedra, que é un xeixo grande que hai na ribeira, en forma de barca invertida, chamanlle a barca de San Andrés, porque despois cristianizouse con outra historia, que di que veu San Andrés aquí e veu nesa barca, e quixose quedar aquí, e despois foronse ya mecendo cachos a través da Edad Media e da Edad Moderna, como que, por exemplo, hai unha especie de contos, unha tipoloxía de contos que o protagonista é Cristo e San Pedro, que viaxan polo mundo, van á Lagoa de Doniños, van a un lado e ao outro, entrevístanse con xente. Son uns contos, están recopilados, non me acordo agora por quen, eu teño o volumen na casa, moi entretenidos. E un deses contos está parte daqui de San Andrés de Teixido. Veñen visitar a San Andrés, e San Andrés está de mal xenio, porque lle dice a Jesucristo que o trouxo pa aquí por un sitio aislado que non ven nai de velo, e todo o mundo vai a Santiago de Compostela. É unha lenda, pero xa posterior. E dice que Jesucristo lle prometeu que había vir moita xente por aquí visitalo, e que habían de vir o que non viñera de vivo, había vir de morto. Por iso o eslogan de San Andrés é, como ben sabedes, a San Andrés de Teixido vai de morto, que non foi de vivo. Eso sábeno por aí en todos os sitios. E efectivamente, porque por aquí pasaban as almas dos mortos seguindo a luminaria que hai no ceo, que lle chaman, como lle chaman? A Vía Láctea. Chamanlle tamén o Camiño de Santiago, pero ese camiño rouboulle Santiago a San Andrés de Teixido, porque en principio era o camiño, era a luminaria que alumaba as almas para que non se perderan polo camiño hasta chegar aquí, á costa do Atlántico. E aí montaban na súa barca, que era a barca de Caronte, xora, que Caronte é unha tradición mediterránea, pero este é un paralelo, a barca que leva os mortos para outro mundo. E a partir de aí, pois, van pasando os séculos, había culto druídico nos claros do bosque. A primeira comunidade cristiana que chegou aquí debeu facelo nun tempo moi antigo, fai ao mellor máis de 1000 anos, porque os primeiros cristianos que viñeron a Galicia asentábanse preferentemente en lugares de culto pagano, e o lugar de culto pagano máis vivo que había era o San Andrés de Teixido, xunto con varios centos deles por toda Galicia, pero non sabemos a data nin podemos imaginala, porque a primeira documentación que se conserva, a máis antigua daqui do santuario, é do século XII, en que aparece un documento do conde de Traba, que era o señor feudal que dominaba todas estas mariñas. E o conde de Traba cede a este territorio o mosteiro de Teixido. Non fala de San Andrés, fala de Teixido. É máis a parroquia de Regua, que é unha igrexa que está detrás desas penas que hai aí, deses acantilados, cede a unha orden de caballería moi conocida, que eran os caballeros do Hospital de San Juan de Jerusalén, a Orden de Malta. Se enfocas ali para arriba, encima da miña cabeza, ten a Cruz de Malta, unha cruz marela que as puntas galladas está coronando o retablo, está nos dando información de que quen corría ao cargo deste santuario, quen correu desde o século XII hasta o XIX, que os votaron ca desamortización eclesiástica, foron os cabaleiros de Malta. Naquel capitel tamén está, desde aquí non se ve ben, pero para esta parte de aquí está a Cruz de Malta tamén. A partir do século XII, pois
sabemos que se fan cargo os cabaleiros desto. Ese pequeno mosteiro non sabemos nada absolutamente del, porque cando hai un mosteiro afincado nun territorio, conócese porque as firmas dos abades aparecen na documentación de toda a zona. E eu non conozo, nin se conoce que eu seipa de momento, ou non foi expurgado aínda, ningunha firma de ningún abade ou abadesa no mosteiro de San Andrés. Debía ser, pois, unha fábrica moi modesta, unha cousiña pequena, un ensaio de vida evangélica que empezou a andar aquí. Este era un sitio que estaba aislado do mundo. A carretera pola que baixaxe tú na moto non a había. Esa carretera fíxonola don Manuel Fraga Iribarne, que en paz descanse, que era moi amigo do cura daqui porque eran veciños de Villalba. Fixeron a carretera, sendo don Manuel ministro de Información e Turismo, empedraron todo por aí abaixo, que todos eran a lameira, por aí eran as terqueiras, porque baixaban as escorras das Cortes, por onde baixaxe tú, e por onde se sobe se baixa hoxe. Non había luz nas casas, meteu a luz nas casas, meteu os cuartos de baño, meteu a traída da auga, e puxo, pois, esta estética que hoxe se ve en San Andrés de Teixido, desta, eu chamolle a tableta de turrón, que é o foscado da parede a cachos, non uniforme. A San Andrés de Teixido, pois, vaise desenrolando a través dos séculos, acollendo a moita xentiña que ven, sobre todo das Rías Baixas, non sabemos polo que, onde máis peregrinos hai, pero aquí venche xente do mundo inteiro. E se non estás aquí de pola mañá á noite, non eres capaz de darte conta da xentiña que cae aquí, de todo o mundo, de todos os sitios. Unha cousa, eu teño textos aí nese libro de visitas que hai un 100 de libretas, hai textos en árabe, textos en todos os idiomas cantos hai, xente que deixa aí a súa historia, a súa vida, outros non, poñen así 4 cousiñas, pero a xente que aquí se cae, aquí veu xente des que estou eu, de toda a América Latina, de todos os estados dos Estados Unidos, de toda Europa, de todos os cantós de Suíza. Se non estás aquí para velo, non te das conta. Kazajistán, eu tuve que ir mirar ao mapa a ver onde caía iso, e caixe moi longe de Dios. Viñeron unha parexa, novos, unha moza cun velo pola cabeza, e o home, ou un neno, ou unha nena, xa non me acordo. E aí tuveron rezando moito tempo, porque pertenecen á Iglesia Ortodoxa. E San Andrés Apóstol é o patrono, o apóstol da Iglesia Ortodoxa, igual que o noso é Santiago, porque está enterrado o Corpo Santo en Compostela, e temos lá a porta da casa. O apóstol deles é San Andrés, que o teñen enterrado en Patras de Grecia. Entón a Iglesia Ortodoxa venera dunha maneira especialísima e cun cariño moi especial o apóstol San Andrés. E aquí veñen moitos rumanos, veñen griegos, ven moita xente de por aí adiante. Eu non sabía por que era, hasta que soupen que o San Andrés é o santiño deles, ao que lle reza. Que che parece? Nuevamente, un viaje al interior. Cada vez que viajo, aunque sean trayectos pequeños como este, me doy cuenta de que es la manera en la que yo consigo conectarme. En un mundo con tanto ruido, en una sociedad que va muy rápido, las redes sociales, la inmediatez, pues me doy cuenta de que en el día a día me cuesta estar presente. Conversaciones que luego no recuerdo, lecturas que tampoco recuerdo luego y bueno, viajes en coche o en moto no me pasa, pero viajes que me cuesta luego encajar en cada sitio. Sin embargo, cuando construyo Galicia Nómada, estoy absolutamente conectado.
este es el lugar en el que siento esa paz, ¿no?